As eleccións municipais de Vilagarcía deixaron un resultado que moi poucos predeciron nas súas quinielas. O Partido Popular, liderado por Ana Granja, ascendeu dos 5 aos 9 concelleiros e se converte na forza máis votada da vila. Hombre, esto es un empujón y además demuestra que estuvimos trabajando, que parecía que no estábamos, pero sí estábamos, que sí que estuvimos trabajando y que supimos ver lo que la gente quería y lo que la gente estaba pidiendo a gritos, que era un cambio y que pedía otro tipo de política, que es lo que nosotros ofrecemos. Pola contra, o Partido Socialista perde a maioría absoluta e baixa dos 12 aos 9 concelleiros, os mesmos que o Partido Popular, pero con menos votos. Dende a formación fan autocrítica e sinalan que tamén é resultado do aumento de apoios do PP en todo o territorio nacional. A valoración ten que ser clara, non era nin os resultados que esperábamos, nin os que queríamos. É certo pois que houve unha ola xeral e os resultados pois parecen en clave estatal máis que en clave local, pero tamén temos que facer autocrítica en clave local. Seguro que hai cousas que se poden mellorar e que podemos mellorar. E a partir de agora o que toca pois é unha reflexión, acaban de ser fai unhas horas as eleccións, toca facer unha reflexión, ver que cousas se poden corrixir e a partir de aí pois tomar decisións. A pesar da caída de votos e concelleiros do PSDG, as forzas de esquerda seguen sendo maioritarias na corporación de Vilagarcía con 2 edís do BNG e un concelleiro de Esquerda Unida. As formacións deberán agora chegar a acordos. Na corporación de Vilagarcía sigue habendo unha maioría amplia de esquerdas, así como o resto da dereita pois está toda metida ou sumida no voto do Partido Popular. Hai unha amplia representación de esquerdas e a partir de agora toca traballar e estar á altura das circunstancias. Todo fai indicar que Alberto Varela seguirá sendo alcalde de Vilagarcía, pero o actual rexedor non quere por agora falar de pactos. É un momento de estar falando xa de que vai a pasar nestes 4 anos de alcaldía, sino é un momento de serenidade, calma, facer, como decía, unha reflexión a todos os niveis e a partir de aí vamos a ver eses diálogos en que deparan e evidentemente pois hai un entendemento das formacións de esquerdas, pois así é o que decidiu a cidadanía de Vilagarcía. Ana Granja tamén se sentará a falar coas diferentes formacións políticas para apurar as súas opcións de optar á alcaldía, pero é consciente das dificultades que terá para acadar calquera tipo de acordo cos partidos da esquerda.